están ali en Cancún, non sabes, de Lúa de Mel. E dillera, que moncho, facemos cochinadas. E dillera, vale, eu cajo na alfombra, di que faz. Amo! Que? Que noxo, que estamos almorzando. Pero ti xa acabaxe, non? Ui, non ve pasar co pulpo, nena, que malista. Pode revivir. Ai, sí. Se non tens copas, botella Fanta de naranxa por encima. E iso fai no único, como a ti. Que, traballador, pouco máis chamo a grúa para ter que ir da cama, eh? E bons días. Bons días. Que sí. Está seguro? Que sí, home, sí. Ah. Moito, papá. Eu sei. Oxe, contónos a profesora que hai un peixe ao que lle poden romper o corazón e é quen de rexeneralo. A vida inmortal no reino eterno. Por Xesucristo, o teu fillo... Que sorte, verdad? ...dado Espírito Santo. Amén.